Ven. Bueno, vamos a tocar un tema que ti sabes muy bien de él porque llevas años estudiando, ¿no? Pois sí, moitos. Digamos que presentei a miña tese de doutoramento no ano 1978 e a tesiña tamén sobre o tema de Irmandiño en 1976. Aínda que investiguei noutras direccións, nunca deixei o tema da revolta Irmandiña. Polo tanto, imagínate, de 35 anos traballando sobre o tema e acumulando documentación sobre todo que é o maior problema que hai para o estudio dos Irmandiños, pois claro, como para todos os temas históricos importantes, a procura de documentación. As fontes, que é o máis importante. Bueno, contanos, Carlos, quen compoñen ou que pretendían as irmandades, os Irmandiños? Bueno, primeiro, deixar claro que estamos, cando falamos dos Irmandiños, ante a revolta social máis importante da historia de Galicia. Non hai outra en ningún período histórico tan importante como a revolta dos Irmandiños entre o fin da Idade Media e o comezo da Idade Moderna. Decía un clérigo que estaba copiando a Crónica Santa María de Iries en 1468, Ruy Vázquez, que daquela os señores quedaron sen terras e sen vasalos, desnudos como viñeron ao mundo, castigados por Deus, que lle mandou a Santa Irmandade para facer xustiza. A maior obra da revolta irmandiña, a que perdurou ata o día de hoxe, é botar abaixo todo o sistema de fortalezas que lle levara anos construir a nobreza de Galicia, ¿no? Nun contexto de réximen feudal, igual que no resto de Europa. Non quería continuar sin falar tamén do nome Irmandiño. Realmente é unha invención feliz, creo eu, do tempo de Irmandades da Fala. En español se decía los hermandinos, é dicir, os pertencentes a hermandad. Entón, aquí tradúxose hermandinos por irmandiños. É dicir, que realmente debería decir irmanciños, ¿no? Pero quedou irmandiños, que é unha palabra inventada, felizmente, como tantas, porque o idioma é unha creación popular que chegou ata o tempo de hoxe e nos permite falar da revolta con agarimo, non? Como algo realmente noso e os seus participantes, como homes que dos que debemos os que debemos recordar pola gran obra que fixeron pola xustiza, a paz e a seguridade, que eran as súas bandeiras cando acudían armados en masa a derrubar as fortalezas. O nome oficial é Santa Irmandade do Reino de Galicia. Ese é o nome realmente que está na documentación, e eles falaban do que nos chamamos Revolta Irmandiña como o levantamento da xente común do Reino de Galicia contra os señores cabaleiros e prelaos. Esos son os nomes oficiais, aínda que naturalmente a historia se fai dende cada momento e acuñouse historiográficamente o término de hai máis dun século de Irmandiño, e con el nos seguimos movendo. Efectivamente, nome poético, nome literario, de feito, hasta Irmandiños houve un partido político, non? Que se autonomaba Irmandiños, importancia tamén. De José Manuel Beiras, efectivamente. Nomenclaturas. Comentabas antes, Carlos, que foi unha revolta nacional galega. Eu quería comentar tamén neste contexto, estamos falando da finais da Idade Media, podíase considerar tamén a principal, a primeira gran revolta social europea, porque ti mesmo a comparas con a Revolución Francesa, non? Sí, ambas as cousas foi a revolta dos Irmandiños. Foi unha revolta nacional por tres motivos, non? Primeiro, polo protagonismo da xente común do reino de Galicia. Foi unha revolta social do reino de Galicia,
que de ahí sale a institución da Xunta de Galicia, es decir, se chamaba a Xunta Xeral da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Eu nun artigo falaba da orixe medieval, do nome da institución Xunta de Galicia, pero tuvo un éxito relativo porque entre os políticos de un lado e de outro ninguén tuvo interés en reivindicar esa orixe histórica, que sin embargo está moi clara, porque o fenómeno das irmandades se deu en toda a Castela e León, está moi clara en Andalucía e en Asturias, que tamén o órgano de goberno se chama ali Junta, tamén polo tema das irmandades. O que pasa que ningún nese sitio a Xunta da Irmandade se transformou nun fenómeno revolucionario como pasou en Galicia. Polo tanto, foi unha revolta nacional polo protagonismo social de Galicia, que é unha expresión madura da formación da nación galega na época medieval, porque estamos falando da Edade Media, e esa formación pues comeza coa formación da lingua moito moito antes, non antes do ano 1000, pero que ten a súa expresión máis madura entre 1467 e 69, cando Galicia se transforma no reino irmandiño de Galicia. E de feito que está moi claro, porque os límites tanto sociais como políticos da Galicia irmandiña, cales son? É dicir, ata onde chegaron os asaltos das fortalezas? Ata o río Miño, polo sur, polo leste, pois incluíu o Bierzo, a revolta e a parte oriental de Asturias. É dicir, que todo o que é o mapa lingüístico galego na época medieval, ¿no? Entonces, en ese sentido está, por esos tres motivos, claro, o carácter, digamos, identitario galego da revolta, que non solamente pola institución que se chamaba Xunta Xeral do Reino de Galicia, sino tamén socialmente pola base, porque insisto, chegaban ao Miño e xa non derrubaban fortalezas, e igual pois penetrando en Asturias ou en León, porque o límite estaba naturalmente, como se decía naquela época nas crónicas, en Ponferrada, porque se decía que aquela era a entrada naquel entón do reino de Galicia, ¿no? Entón, nese sentido, está claro que é unha revolta nacional galega e ao mesmo tempo é unha revolta europea importante. Estamos falando do século XV, que a podemos comparar, pero con a ventaxe para Galicia, cos países de remensa en Cataluña, pero non chegou tan longe o movimento dos países como o movimento irmandiño aquí, que creou un poder autónomo que gobernou Galicia durante dous anos. Podemos comparala coa revolta dos Husita en Bohemia, que tuvo unha dimensión social moi evidente, pero era ante todo un movimento herético, se trata de algo realmente distinto. Ou podemos compararla cos Chiompi en Italia, vamos, na cidade de Florencia, que tamén é un levantamento da xente común de Florencia, pero claro, limitado localmente, é dicir, en ningún outro sitio se atopa unha revolta con ese carácter que nos decimos e reivindicamos nacional galego, pero tan completo, porque participa nela a maioría da sociedade e porque xeneran un órgano de autogobierno, que a Xunta Xeral do Reino de Galicia, que se reúne en asamblea durante cinco ocasiones durante a revolta, e vamos, todo nun proceso para aqueles tempos e para hoxe relativamente largo, como foron os dous anos que van dende a primavera de 1467 a primavera de 1469. Mira, Carlos, bueno, comentamos yo os ouvintes que, bueno, a veces temos algún problema de son, e debido a que temos a Carlos a través de videoconferencia, bueno, por eso a veces hai subas de son.
Carlos, comentabas efectivamente a Gran Revolta, estabas falando ahora da Gran Revolta, pero cales son os antecedentes? Porque antes xa falábamos dunha pequena guerra irmandiña, non? A coñecida como a Irmandade Fusquenlla. Cal foi, digamos, os carozos, as piñas, a leña que deu lugar a que encendera xa a que prendera ese gran lume da principal revolta irmandiña? Mira, no que foi a miña primeira publicación do ano 1986, que se chamaba un libro, que se chama A mentalidade xusticeira dos irmandiños, xa explicaba de que a revolta irmandiña é consecuencia dunha acumulación de agravio, pero ao mesmo tempo hubo ensaios previos moi importantes, porque non se chega a unha revolta nun ámbito relativamente amplio como é o Reino de Galicia sin ensaios previos, tanto a nivel todos eles a nivel local, pero ás veces non tan local. Por exemplo, xa tú comentaches que para o norte de Galicia, é dicir toda a parte norte da provincia da Coruña, Mondoñedo, a parte norte do Bispao de Lugo, nesa zona, digamos, o gran ensayo xeral foi a revolta de 1431. Sin embargo, para o centro de Galicia, que naquel momento estaba xa en Santiago de Compostela, a revolta que valeu como ensayo foi a Irmandade de Santiago e Muros en Olla, de 1458, que rematou expulsando ao arcebispo Fonseca do arcebispado, non? Refuxiouse en Redondela, que era do bispado de Tui. Foi importante e, amais, con unha peculiaridade, porque era unha alianza das cidades cos cabaleiros da terra de Santiago, cousa que é paradoxal, non? De feito, eses cabaleiros que estaban aliados coas cidades logo irmandiñas, pois estuveron do outro lado en 1467. Pero, en fin, estamos falando de ensayos. Para o sur de Galicia, é dicir, a parte sur do arcebispado de Santiago e o bispado de Tui, a revolta que serviu de ensayo foi o que no perito de Tavera Fonseca se chama a rebelión dos portos, non? A revolta dos portos de mar, é dicir, fundamentalmente as Rías Baixas, onde, pois, a maior parte das vilas pertencían algunhas ao bispado de Tui, pero outras, maioría, ao arcebispado de Santiago, e esa é a que se recorda como a primeira revolta que derrubou fortalezas, a que se recorda máis no perito da Vera Fonseca. Por lo tanto, temos no norte, sur e no centro grandes revoltas armadas, quero dicir, dun ámbito relativamente amplio, cos seus pros e os seus contras, que serviron de ensayo xeral para o que foi a grande revolta que podemos chamar, se aceptamos ese término, para o tránsito do século XV ao século XVI, a Revolución Irmandiña. Ou logo, unha revolta locais importante. Por exemplo, na Mariña de Lugo, en 1454, a revolta armada de Viveiro contra Inés de Guzmán, e en Ourense, en 1455, a revolta contra o obispo dirixida por o que sería o grande dirixente irmandiño en Ourense provincia, que foi Nuno de Ausente. Por lo tanto, eso non saiu do ceo, como pensaba Rui Vázquez, o copista da Crónica Santa María de Iria, senón que foi froito dunha acumulación de agravio e dunha serie de ensaios locais e, sobre todo, máis importantes, ensaios interlocais onde, bueno, se utilizaron xa armas, se derrocaron fortalezas, en fin, se experimentou con todo
con todo aquello que después serviría para o éxito rápido, además, en la primavera de 1467, la revolta xeral dos irmandiños de Galicia. Claro, sabes que foi unha gran revolta nacional, claro, na que intervino, estamos falando de que intervino pequena nobreza, os viláns, campesiños, gregos, pero como foi posible que se uniran, claro, naquel momento nunha sociedade de prácticamente castas, ¿no? De división absoluta, absolutamente social, e como surdiu esa masa social capaz de derrubar 130 castelos en todo o país? E sobre todo como están organizados, ¿no? Se fala sempre de que hai uns capitanes, sempre se fala de Alfonso de Lanzón, de Diego de Lemos e Pedro de Osorio, pero entendo que a estrutura iba máis alá, ¿no? Como están organizados? Bueno, vamos a ver. Realmente... O sistema das irmandades pues funciona dende o século XIII, é dicir, que en momentos de inestabilidade política ou dinástica ou de guerra ou así, as cidades pedían formar irmandade, unha milicia, etc., para manter o orden público. Por lo tanto, había unha experiencia previa importante. No momento en que se consigue a extensión de unha irmandade que se crearan Castela e León en 1465, a extensión a Galicia, que había moita resistencia por parte da nobreza, particularmente o Conde de Lemos, pero o parte da nobreza para que se extendera, porque tiña medo, o ambiente estaba moi tenso en Galicia, de que eso desencadenara o que pasou, en fin, unha enorme revolta social. No momento en que se forman, hai cartas de Enrique IV e Enrique IV envía representantes, un deles, o máis importante, estivo na formación e na elección dos cargos da Irmandade de Santiago de Compostela, na Carballeira de Santa Susana, onde viu xente de toda a comarca, ata Negreira, non? Entón, a partir dese momento, pois, había uns capítulos da Irmandade, uns estatutos, e aí viña un pouco como había que organizala. Era simple, había un alcalde por cada unha, dúas ou tres ou catro parroquias, e logo había un responsable, digamos, da Irmandade a nivel provincial daquel entón, é dicir, que eran as diócesis ou o arquidiócesis, unha xunta xeral do Reino de Galicia que se reuniu, xa dixen, antes cinco veces durante o período irmandiño, e ademais, cando se xuntaban, daquela se tardaba moito de ir dun sitio a outro, non todo o mundo tiña cabalo para ir, e entón, cando se reunían, podían estar semanas, etc., mínimo un mes, traballando cos notarios, debatindo, etc., os diferentes cargos da Irmandade, que son os alcaldes, os cuadrilleiros, os diputados, que se elixían expresamente para acudir ás asambleas da Xunta, etc., os capitáns, que se encargaban do tema militar, etc., non? Entón, había unha estrutura que chegaba, eu creo que a grande Irmandade de 1467 chegaba coa súa estrutura a toda Galicia. Unha estrutura que, pola radicalización que tuvo o movimento irmandiño, rápida, ademais, nos primeiros meses, na primeira mitad, ou máis ou menos, do século XV, pola radicalización, na primeira mitad, perdón, do ano 1467, pola radicalización que sufriu, a estrutura de Irmandade sustituía xurisdicións señoriais, porque derrocaron as fortalezas e sustituíron o poder señorial por poder das Irmandades aos diferentes niveis aos que fixen referencia. Por lo tanto, foi unha revolución social de gran envergadura, pero tamén foi unha revolución política no que ten que ver co poder político de gran envergadura. De feito, nos dous anos de existencia da Xunta Xeral do Reino Irmandiño de Galicia, pues, prácticamente
o poder en Galicia funcionou independentemente. É un período de independencia do reino medio de Galicia que extrañamente non se reivindica. Evidentemente, fora tiña unha relación, con seus máis, con seus menos, boa, co rei Enrique, cuarto, pero mandaba, lle decían obedecer, pero non cumprir. Hai cartas que se cruzaron entre a Xunta e o rei Enrique, que queda claro que quem mandaba en Galicia era a Irmandade, non mandaba ao rei. Cando lle interesaba a eles, asaltaban as fortalezas dicindo viva al rei, pero cando non lle interesaba, facían ouvidos sordos ao que ele pedía, como cando no comenzo da insurrección lles pedía que non derrubaran as fortalezas dos nobres amigos que o estaban apoyando a él na guerra civil co príncipe Alfonso e a nobreza de Castela. Non lle fixeron caso ningún. Por lo tanto, eu creo que podemos falar dun poder quase independiente durante os dous anos que durou a revolta e Mandiña. Bueno, efectivamente, falas do papel de Enrique IV, ¿no? En un primeiro momento incluso fomentou, ¿no?, estas revoltas, até que supoño que se lle foron da man, ben, como ben dixa, era un poder absolutamente independente, dos seus mandiños. E durante esos dous anos, cal foi o papel realmente da monarquía daquel momento, sobre todo doutras, ¿no?, porque esta revolta, os portugueses tamén lles chegou, ainda que, como ben dís, digamos que os ataques aos castelos remataban no Miño, non? Pero supoño que tiña a súa incidencia e había temor entre a monarquía que isto era un gran estudio social en toda Europa, non? Pois non, isto eu sinceramente non o teño documentado. Nin en Portugal nin en Francia hubo nada parecido a mediados do século XV. É un fenómeno que hai que relacionarlo, eso sí, coa Coroa de Castela, porque institucionalmente formados, o Reino de Galicia formaba parte da Coroa de Castela, hubo irmandades por outros sitios, quedou ese resto que eu dicía, o nome dos órganos autonómicos en Andalucía, en Extremadura, en Asturias, pero ningún sitio tivo ese carácter revolucionario, menos que se dedicaron a derribar canta fortaleza atoparon. Hubo derrocamento de fortaleza por parte das xuntas provinciais no País Vasco, etc., pero en ningún sitio tuvo este carácter, digamos, de cambio social e político total que tivo o fenómeno irmandiño en Galicia, ¿no?, no reino de Galicia. Bueno, Enrique IV, hai que entender que o contexto estaba en guerra civil, xa o comentei, tiñan frente a nobreza de Castela, que fixeran rei ao irmán pequeno de Enrique IV, o príncipe Alfonso, e el tiña a necesidad. Por lo tanto, había un baleiro de poder, que eso superon velo moi ben os dirigentes irmandiños, sobre todo os urbanos, que estaban máis ao tanto do que se movían en Castela. Entón, se aproveitou moi ben o baleiro de poder, se insistiu moito nunha carta, Enrique IV, para formar as irmandades, e despois buscaron por tanto tiñan para formar irmandades o apoio do rei. Claro, xa comentei que cando se iniciou a insurrección pediu Enrique IV por carta que respetaran os castelos do Sarmiento, é dicir, da Condesa de Santa Marta, morrera xa o seu home, que respetaran tamén Monterrey e outros de Juan de Zúñiga, que eran nobres, que eran do bando do rei legítimo, como decía él, que era Enrique IV, e non lle fixeron caso. A pesar de todo, o 6 de xullo de 1467, Fernando de Pulgar, o cronista, que era moi amigo dos irmandiños, non é porque houbera contacto personal, pero compartía eses valores antiseñoriais dos irmandiños, pois o convence,
Conseguimos irmandiños de Enrique IV un documento, o seis de suyo, de 1467, decía probando derrocamentos afeitos e pedíndolle aos alcaides das fortalezas que ainda se resistían a Santa Hermandad que ellas se entregara a Santa Hermandad. En ese momento en suyo xa había moitas xa moitas das fortalezas de Galicia estaban derrubadas porque o fenómeno dos derrocamentos empezara dous meses antes, ¿no? Entonces, nese sentido, vese, digamos, obligado por las circunstancias, de esa maneira él consigue debilitar ao bando nobiliar rebelde coa monarquía, coa coroa de Enrique IV, parte de eses nobres rebeldes de Enrique IV estaban en Galicia, os debilitou, pero non quería debilitar os seus. Pero no medio, a revolta adquire un carácter social que non facía distingo, hasta o punto de que derribaban as fortalezas dos propios cabaleiros que os apoyaban, os irmandiños, que foron non demasiados, nobreza media, pequena e media, pero moi importantes, porque eran os profesionais da milicia, dos militares, e xa axudaban, pues, sobre todo nas batallas e, nalgún caso, tamén nos derrocamentos de algún castillo. E non, a eles tampouco lle perdonaron as fortalezas que tiñan. Non había moito por ese lado, porque os cabaleiros que apoyaban como capitáns, como Lanzós, Osorio, Lemos e outros, pois eran segundóns ou habían sido desposeídos justamente por esa oligarquía feudal contra a que loitaba a revolta irmandiña, pero, por exemplo, a Sueiro Noguerol, comendador de Porto Marín, que derribaron, a eso estaba en documentado, a súa fortaleza, e ele era capitán da revolta. É dicir, que aí hai un sentimento igualitario que parte da composición social maiormente popular do movimento irmandiño, que non facía distingo, as fortalezas eran malas e había que derrocalas porque se transformaran en niños de malfeitores, ¿no? Temos, tal como está comentando Carlos Barros, pois, dous anos absoluta dominio das irmandades. Temos un rei que en certo xeito está sendo ninguneado, primeiro momento pois apoia as revoltas, pero logo vese en apuros. E vemos tamén a unha unión de distintos estamentos sociais pois de todo tipo, desde os vilans ata o campesiñado e os cregos, pois en favor de maiores liberdades, non? Damos aquí un paso ao noso colaborador habitual, o arqueólogo Xuns Dayán, para que nos fale no seu microespacio habitual de como ve este período de inestabilidade que supuxo a primeira gran revolta nacional galega. Entra un minuto. Vale, pues, Carlos, estás por aí? Estou. Ah, nada, pues ahora vamos de punta, vamos con el minutos, vale? E xa más o menos acabamos para darle paso a Fred, vale? Sí, vale. Vale, de acordo. Vale, seguimos, porque esto lo metemos después. Ben, comentaba Carlos Barros que efectivamente temos a uns irmandiños que non fan distinción a hora de derrubar castelos, 130 castelos derrubados, algúns tan importantes como o castelo da Rochaforte en Santiago, o gran centro, epicentro de poder do arcebispado de Tela, o Castelo da Lúa, o Castelo de Sandiás, as Torres de Altamira, grandísimas fortalezas que en aquel momento era impensable derrubar, e sobre todo con os sistemas modernos que se puxeron de asedio para derrubarlos, ¿no? Carlos, por que os irmandiños iban aos castelos? Comentabas que era un pouco o centro de poder, sobre todo de que eles vían aí que eran o centro de poder dos malfeitores, non? Sí, vamos a ver, eu teño documentado máis de 200 fortalezas derrubadas e seguramente hai máis. Eles decían que botaran abaixo todas menos Pambre. Poñían eso como argumento para explicar de que non quedara máis que unha, máis que Pambre, que por algunha
circunstancia de tipo local ou por a boa disposición do alcaide ou por a decisión dos propios irmandiños da zona non chegaran a derrocar. As cidades ata ese momento, perdón, as fortalezas ata ese momento eran símbolos positivos do poder. Hai poesía, hai prosa cantando a beleza dos castelos, etc. Por ese fenómeno que estaba, que empezaches a explicar na introducción xeral do podcast de hoxe, de esa nobreza trastámara a partir de 1369, violenta, que es propia igrexa, que incrementa, digamos, a presión señorial sobre os vasalos, etc. Entonces, utilizaban as fortalezas non solamente como centros de cobro das rendas señoriais, sino tamén como lugar de residencia dos señores, sino tamén como niños de malfeitores, decían eles, que é un lugar común na queixa dos irmandiños sobreviventes e dos seus descendentes no preto Tavera Fonseca. Entón, a crise do feudalismo ainda agrava a belicosidade desta nobreza que se fai pola forza co poder en Galicia ao longo de todo o século XV, e iso transforma a fortaleza nun niño de malfeitores, porque simplemente as guarnicións e os soldados dos señores das fortalezas pois a utilizaban como punto de partida para os agravios, males e danos que lle inferían a poboación que da zona ou os que pasaban polo camiño, para facer secuestros, para roubar as vacas. Estou falando de tipoloxía de delitos que estudiei no Mentalidade Xustifieira dos Irmandiños. E a xente non vivía segura. Conta unha testemunha do peito de Tavera Fonseca que tiñan que ir a cavar no campo coas armas. Ali todo o mundo tiña armas, porque, entre outras cousas, todo o mundo como vasalo tiña un deber militar co seu señor, as armas, espadas, lanzas, así daqueles tempos, pois estaban ao alcance de calquera aldea, de calquer sitio onde houbera un ferreiro que as fixera. Entón, había unha inseguridade moi forte e se culpaba as fortalezas e aos señores das fortalezas de ser, digamos, o responsable desa inseguridade xeral que había nos camiños, no campo, nas cidades, etc., en todos os lugares. De aí que pasan de ser un símbolo, digamos, agradable a ser o símbolo do demo. Digo do demo porque, estudiando a revolta irmandiña na ría Muros Noia, ali no Castelo de Outros, se surde a renglón seguido disto que estou falando ese mito de que había ali un demo que se iba a salir, a un espantou e caeu pola escaleira. Eran niños de malfeitores, era como un lugar infernal, e ademais dese sentimento de agravio está por debaixo algo que é moito máis importante, porque as fortalezas eran a chave do sistema feudal. É dicir, se o sistema feudal precisaba sempre de consenso e coerción, e na medida que hai menos consenso hai máis coerción. E esta nobreza trastamarista que acusa o golpe da crise do feudalismo iniciada a mediados do século XIV necesita máis ingresos para manter o seu tren de vida, para manter os seus exércitos, e non lle chegan as rendas jurisdicionales tradicionais, as incrementa e cada vez máis saca, digamos, os diñeiros
y los medios que necesita para ese, para mantener ese tren de vida, simplemente por el uso de la fuerza, ¿no? Que es lo que se llama, agravio. Entonces, se produce una indignación xeral contra as fortalezas, a eles se lle chama aos cabaleiros se lle chama os malfeitores do reino, e cando surde a oportunidade, naturalmente, a derrocan polo chan, non solamente por razóns de mentalidade, sino por tamén por sentido práctico, porque se non hai fortalezas, pensarían eles, non hai señor que nos exprima coas rentas, non hai soldados do señor que nos rouba, que viola a nosas mulleres, etc. Hai tipos de delitos que incluso son especialidade do propio señor, como son os secuestros con tortura, moitas veces, para pedir a un campesiño rico ou a un mercador, etc., que venda o que ten para darlle ao señor. Por tanto, se produce unha transformación moi grande dentro da crisis do feudalismo, con moito máis en Galicia que en outros lugares, e é de esa especie de refeudalización de Galicia con unha dimensión de delictiva moi grande, donde unha gran parte xa da economía señorial é unha economía que eu chamo, empleando terminoloxía actual, ilegal. É dicir, simplemente non é que houbera unha renta as que tiveran direito, se quedaban con todo o que podían precisar para manter o seu tren de vida. Cando na primeira xunta, que entre marzo e abril do ano 1467 se celebra en Melide, solamente lle piden aos señores que están presentes, porque en principio unha parte importante dos señores entran na irmandad, e además presumen delo, que yo soy hermano tamén, etc., ¿no? Pero ali acórdase que todos os señores entreguen as súas fortalezas, que eran niños de malfeitores, a Santa Irmandad. A Santa Irmandad entón poñía un alcaide e controlaba esa fortaleza. Así todas, a intención era facer o mesmo en todas as fortalezas de Galicia. Alguns, xa a partir dese momento, naturalmente, pois, Diego de Andrade e Sancho Ulloa fuxiu de Melide. Fuxiu porque, claro, no, aquelo estaba xa transcendendo o que era, digamos, a idea general do que é unha hermandade, etc. Non é porque no papel non estivera de que se podía controlar unha fortaleza particularmente conflictiva, que eles aplicaban eso a todas as fortalezas do reino, e en esa universalidade, naturalmente, onde chocaba incluso co propio Enrique IV, pero foi moi efectiva. Empezaron a efectuar ese traslado das fortalezas dos cabaleiros a Santa Irmandade, e algúns se resistiron, naturalmente, hubo que asediar e asaltar esas fortalezas. E logo do asalto... Unha cousinha, Carlos, falas ahora de que, efectivamente, temos un dato de 130, apuntas ata 200 fortalezas, é dicir, que pasou entón para que, digamos, a gran nobreza contraatacara, non? Falamos de que Pedro Madruga trouxo un armamento moderno naquela época, arcabuces, para facer fronte a esta revolta. Como se aplacou a revolta, as revoltas? Mira, un problema que temos historiográficamente é que desta revolta a primeira noticia que houve foi a través do nobiliario de Vasco da Ponte, e o ídolo de Vasco da Ponte era Pedro Madruga, ¿no? Entón aí se trata dunha fonte que publicou Biceto a mediados do século XIX, non se sabía nada desa gran revolta ata a publicación do nobiliario de Vasco da Ponte, e que Vasco da Ponte é contrario ás irmandades, e él, digamos, que exalta a eses nobles como Pedro Madruga e outros, e oculta todo o que tivo de victoria a revolta irmandiña. E entón, a historiografía galeguista, a partir de Biceto,
mentre non se coñece e publica o pleito de Aurea Fonseca, non ten a voz directa dos propios protagonistas. Entón, hai moitos elementos que hai que revisar. Por exemplo, este ao que tú estás dicindo. O momento irmandiño foi tan irresistible, eso o din os representantes do arzobispo Fonseca no pleito Contadera, non? Foi tan irresistible que non había maneira de facer diferente, porque foi o armamento xeral de unha gran parte da poboación simultaneamente en toda Galicia, que tiña como criterio, eso tamén creo eu que non foi acordado en ningún asunto, simplemente espontáneo, de que cada fortaleza, cada xurisdición se encargara de derribar a súa fortaleza que tiña nesa xurisdición. E iso se fixo irresistible. Algúnas, naturalmente, se resistiron, hubo que asedialas no momento en que consiguen de Enrique IV o 6 de xullo ese documento de apoio ao que estaba a facer a Santa Irmandade en Galicia. Había fortalezas que se resistían, non? Ainda, pero en unhas condicións moi negativas e con moi poucas posibilidades aos cabaleiros. Os derribaron, a uns os botaron do Reino de Galicia e a outros simplemente estaban por aí no exilio interior, como Suero de Soutomayor, no sur de Galicia, que estaba oculto na casa dun vasalo del, es decir, Pardo de Cela, o Conde de Lemos, Pedro Madruga, o arcebispo Fonseca, fuxiron, nalgúns casos perseguidos como Conde de Lemos por un exército que segundo o preto de Aurea Fonseca de 30.000, que é o máis grande que de ser certo reuniu a Santa Irmandade, e en Fontes Bercianas se fala de 15.000. Un momento moi exitoso e moi arrollador. É só un concepto fatalista da historia, pode, digamos, pasar por xiva dese feito, que foi non solamente o triunfo na primavera de 1467 da revolta contra todos os señores de Galicia, ¿no?, sino manterse no poder logo durante dous anos. Polo tanto, estamos falando dun fenómeno histórico novo, pero tamén visto dende hoxe tamén novo na historia de Europa, claro, para ese século, para o século XV, e non sei se hasta que punto a propia ideoloxía nos impide ver o que tivo de exitosa a revolta irmandiña. Se cadra porque na época en que se atopou, se publicou o Nobiliario da Ponte, Biceto, pues, de ideoloxía liberal, revolucionario él, no século XIX, pues, tamén tiña esa mentalidad, digamos, do martirio, ¿no? Es decir, que está moi presente nos liberais do século XIX en España, ¿no? Es decir, o mártir, e por lo tanto que como que se creera de que se crea máis conciencia polas derrotas que polas victorias, e entonces en ese sentido se cae no paradoxo de dar por boa, por exemplo, no caso que nos traios aquí, que é a revolta irmandiña, que houve unha gran represión da revolta irmandiña, cando é mentira. Simplemente non hai un solo documento que diga que houve represión despois da revolta irmandiña, porque non podía vela, ¿no? Non podía vela porque esa, cando Pardo de Cela lle di, eso sabémolo pola tradición oral que está aí no perito Tavera Fonseca, cando Pardo de Cela lle di ao seu sogro, o Conde de Lemos, señor Conde, al señor Conde lle di que enchiese sus carballos con sus vasallos, o sea, que colgase dos carballos aos vasalos, e lle dixo que non había de comer, non había de comer dos carballos, necesitaba vivo aos vasalos, naturalmente, para reconstruir
o sistema señorial, aparte que ten segundas intencións, eso, porque quen vive dos carballos, das bellotas, son porcos, non? É dicir, que en ese sentido non houbo esa gran represión, e unha asignatura pendente de algúns sectores da historiografía galega, ou eu diría máis ben galeguista, ainda lles costa aceptar que unha revolta pode triunfar. Eu recordo cando estaba terminando a tese, estou falando do ano 87 ou así, me fixo unha entrevista sobre como iba eso Manolo Rivas para un xornal daquel entón, Diario de Galicia, e como eu lle estaba explicando que atopaban as declaracións do preto de Tavera Fonseca, un sentimento de victoria 60 anos despois, que chocaba contra o que nos enseñou a tradición galeguista en Galicia, el deduso entón, dixo, bueno, xa teño un titular, publicou con ese titular "Os irmandiños venceron", etcétera, ¿no? O cual non é tan simple, porque efectivamente hubo unha reacción señorial despois, viñeron 10 anos despois da revolta irmandiña, que hubo que resistir toda unha presión para de algúns destos señores para reconstruir as fortalezas, etcétera, e logo viu con a cuña e chinchilla o que eles entendían como unha segunda volta, porque volveron a poñer en marcha, gracias ao apoio de Acuña e Chinchilla, un número menor pero interesante das milicias irmandiñas, que derrocaron a maior parte ou unha parte importante das fortalezas que habían reedificado os señores, de maneira que como eso foi a puntilla total, porque o Estado naquel momento, o Estado moderno, nin en Galicia, nin en Castela, nin na Península, nin en Europa, estaba por volver a ese sistema social de nobreza apoiada en castelos, en fortalezas, que impuñía unhas fortes rentas e servicios feudais aos vasalos. Estábamos no século XVI, e se estaba producindo en todo o Occidente europeo unha transformación social que é o cambio da Edad Media á Edad Moderna. Bueno, efectivamente, como ven di o profesor Carlos Barros, as preguntas que mandei supuxeron un antes e un despois para entender o que é a historia deste país. Como era ben día, hai que desmitificar mitos. Non hubo derrotados, porque, como ven di o propio Carlos, non había vasalos, para decir, non había carballos para colgar tantos vasalos, ni vasalos que traballaran a terra, para levantar outra vez o país, non? Dar a importancia do que supuxo, sobre todo, supuxon as hermandades en Galicia. Ben, Carlos, agradecemos moitísimo a tua presencia en Que Dimos Rumorosos, agarramos contar contigo en novos programas. A verdade é que foi un placer conversar contigo, quedaron moitísimas cousas aínda das que falar, e esperamos todos volverte a coller noutro momento para volver a retomar estas cuestións que eran pendentes. Moi ben, aproveito para darvos os parabéns por historiadegalicia.gal, este proxecto, digamos, tan bonito de facer unha serie de podcast sobre a historia medieval de Galicia. A vos, principalmente, os que debullades a historia, os que facedes que Galicia teña personalidade, teña identidade propia, gracias a que le pintanos vos buceando nos arquivos. Moitísimas gracias a vos, que sodes os que facedes tamén país. Agora,